4, 3, 2, 1... Ola, son Foguete. O poliedro nacido en Laxe e construído polo alumnado do CPI Cabo da Area. A miña ilusión é viaxar máis aló da atmosfera. Por iso, as miñas caras están decoradas cos meus predecesores nas viaxes galácticas. Ca Segunda Guerra Mundial, o mundo quedou dividido en dúas potencias, Estados Unidos e a Unión Soviética. A súa rivalidade trasladouse ao ceo, dando así o inicio á carreira espacial. O 4 de outubro a Unión Soviética sorprendeu o mundo lanzando Sputnik 1, o primeiro satélite artificial. Un mes despois, Laika convertíase no primeiro ser vivo en orbitar a Terra. Un avance científico enorme, e que abriu un debate ético que hoxe aínda dura. O 12 de abril, Yuri Gagarin converteuse no primeiro ser humano en viaxar ao espazo e orbitar na Terra baixo a frase «Imos alá!». Con tan só 26 anos, Valentina Tereshkova pasou a ser a primeira muller en explorar a galaxia. A bordo do Apolo 11, Neil Armstrong pisa a Lúa. Un pequeno paso para un home, pero un gran paso para a humanidade. A primeira estación espacial permite vivir e traballar en órbita durante longas estadías. A URSS crea a Mir, unha base orbital habitada durante anos, un laboratorio permanente na órbita terrestre. Hoxe en día, o espazo segue sendo un desafío no que participan máis países, empresas e soñadores de todo o planeta. Cada novo lanzamento demostra que cando a humanidade mira cara arriba, non hai límites. Así construímos a Foguete. Fixemos as pezas na cortadora láser. Pegamos as mesmas utilizando silicona quente. Gravamos novas pezas cos fitos da carreira espacial. E decoramos o poliedro con goma eva de purpurina para darlle así un aspecto galáctico. O noso poliedro está formado por triángulos, pentágonos e hexágonos. Os hexágonos e os triángulos isósceles son irregulares, pero que os seus lados miden distinto. Por isto, o noso poliedro non é regular, nin uniforme, nin arquimediano, nin de catalán, nin de Johnson. Pero, va que quedou bonito!